Como que non? Con Carlos Tresandí na Radio Galega. Ola amigos e amigas, e benvidos un episodio máis o Como que non. Estamos en Spotify, en Apple Podcast, na Radio Galega Podcast, na Radio Galega, mellor se estades na praia, pois é que verán, está ben, está todo ben. En Raticulín. En Raticulín tamén, programa Ganímedes. Número 188º. Estamos a 12 programas de que sexan os 200 programas, o aniversario redondo do Como que non, para o que faremos algo. Estou provocando un hype enorme, non sei se vou facer algo, pero eu polo de agora digo, cuidado, programa 200. Non se fala de outra cousa, Tamén che digo, hai en redes sociais @como que non radio. En outros programas desta Santa Casa tamén está todo o mundo expectante, están sí. os do quen anda aí, os do bueno, polo aire. Non me cuadrou, pero sabadeando, sí. bamboleo. No, pero non o din, pero No, eles falan, eles a cabeza non pare. O que se suele decir é as lerias de corredor, non? Sí. Os encontros nos corredores de sabedes o que están preparados? Porque eu estou vivino, nos corredores do Malicia. Bueno, e a mí a xente incluso de subornarme, Sí. No, toma 5.000 euros, dime, digo, eso gaño en nun billete, día. en billete, Digo, billete pequeno é sen marcar. Digo, e non correlativo. Digo, pa que quero eso? Se o gaño nun día. Efectivamente, Home, por favor. Caramba, Un día bo. por sempre. Un día O clásico bla bla. Bla bla bla. Bla bla bla. Un saúdo a Milivia, a Milivia e Terreo Tate Montoya tamén. Bueno. Non, a Milivia xa morreu. Territorio Tate, Tete. Territorio Tate. Bueno, tenemos connosco, como non, un programa máis, un episodio máis, a grandísima Bea Serén, a que le damos un aplauso. Un aplauso para ela. Hola. Aquí Trampulleira profesional. Beleza. Encantada de estar aquí. Está Con tantas belezas agora que escoito a palabra. Está connosco, bueno, beleza, algunhas baturras. Tío primeiro, Carlos. Beleza baturra un pouquiño, tamén che digo. Grazas, aínda que sexa unha mentira piadosa, é unha cousa que a mí me copa, que Palabra dicíamos, de Beatriz Serén. Bueno, Bea, grazas por estar connosco. A semana pasada, ou o episodio pasado, porque estamos no podcast, eu estou aínda tentando ubicarme. Actualizar ideas. Pero no episodio anterior pillámoste nas patacas. Dios, pero pillástesme como ninguén en toda a miña vida. Facedes as cousas moi ben. Eu digo que cando escoitei as dúas historias de Dani Lorenzo e de Pepe Capelán, sabendo que eran verdade, dixen aquí xa patina, hasta xa pillamos. Nalgúnha destas. Pero bueno, en fin, que estivo moi ben. O mellor, se temos tempo, díxome Dani Lorenzo, que o mellor recuperamos algo. Se temos, que é habitual Por que teñamos tempo. Eu seguro que no caso de Dani, Dani tiraríame en marcha como nas películas do vehículo. Bueno, Dani Lorenzo, que hoxe, por certo, está connosco xa aquí a súa hora. Ninguén che volveu poñer frente á saída do garaxe ningún coche. Xa confirmei as miñas sospeitas, falei con xente de outras emisoras porque... Sí, non? Sí. Alsina? Sí. Seica? Pode ser? Alsina, Bueno, Alsina, sí, señor. Alsina, E incluso Federico Jiménez Los Santos. Federico Jiménez Los Santos. Aparcou o triciclo outro día adiante. Bueno, hai que ter moito cuidado. Pero nada, pero a nós, contra vento e marea, seguiremos sacando adiante o Como que non. Sí. Amenacino seu, de nada, por eso estás aquí de todas. Non quería decirlo porque tamén quero ser un pouco humilde, Pois pero de para nada. ameazar a Por eso Federico, podeches chegar. para ameazar a Federico hai que ter Hai que ser de Lugo, nada máis. Sí, señor, como Pode ten que ser. haber unha sección aí de poñerlle un Batmóvil o coche dos cazafantasmas. Pois mira. Diferentes vehículos na porta que lle impidan sair cada semana. Moi ben, ¿no? sí, o que pasa é que eu creo que veña, quero dicir bueno, que sí, no, claro. sería como tirar pedras contra o meu propio verdade, tellado. é verdade. Bueno, estamos todos e todas. Xa estamos listos. Poderíamos seguir falando? Sí, pero é que temos tanto contido que logo pasou de sempre. Entón, é mellor que cando pasa xa 4 minutos xa, está desde coña, ponga sintonía. Bueno. Dalle. Benvidos e benvidas, estamos no Como que non, programa número 188. É certo que imos cumprir 200 programas nesta 5, que queda pouco. Vai ser case cara a fin de tempada. Eu creo que cando comece o verán cadraranos no podcast
o programa 200 así facendo as contas pola cabeza, e tamén en verán sairemos pola radio facendo o programa 200. Estou aí barallando, sigo pensando, xa anunciarei algo en canto teña claro, vale? Mentres tanto, disfrutamos hoxe, por exemplo, da presencia da grandísima Bea Serén, que hoxe vai estar connosco, vas a axudarnos a facer como a semana pasada efemérides aleatorias. Maravilla. E vai xogar connosco o concurso 5B. Todo que sexa xogar, ti dame, Carlos, ti dame xogo. hoxe vai ser difícil facer trampas, xa cho digo. Ah. Pero bueno. Falas cunha reaíña Iso, disto, non te iso, preocupes. iso tamén é certo. Alejandro Martínez Pini, que está xa disposto nos controis técnicos para poñernos toda a sintonía e fondo musical que se prece durante este episodio número 23 da 5G do Como que non, pero tamén está aquí para analizar efemérides, por iso imos xa sacar a pasear o noso xerador de números aleatorios para que Bea Serén, adiante Carlos, nos dea a primeira data. Imos sortear como sempre. Vou quecendo os dedos, veña enerxía. O día Ademais tamén son primeiro. maga. Veña, dime un número rápido. 45. Perfecto, non acertaches. 29, continuamos. Os dous parrulos. Como votábamos de menos isto a semana. Podemos decir que está caendo moi alto. Sí, 29, agora imos ver o mes. Veña, O que imos salga febreiro. de 1 así ao é. 12, dime un. De Digo, o 4. 45. Vai ser o 4, non, Dices, pois o 2. Oh, febrero, Bisiesto, 29 de bisiesto, febreiro. oh. ¡Madre mía! ¡29 de febrero! ¡Bravo! Sí. Probablemente un dos momentos máis emocionantes da miña vida. Pois imos ver que aconteceu. Eso é o de cagarte nun coche en Estados Unidos. E a verá. Bueno, pois mira, o 29 de febreiro, Fran, é o 60º día do ano do calendario gregoriano. Amén. Eso existe nos anos bisestos. Oh. Claro, como é habitual. Camilo Bisiesto. Bueno, non é tan habitual. Imos Bueno, ver. sí. Si é habitual, cada 4 anos é habitual. É habitual. Bueno, Non, perdóname. perdón. Uy, negacionismo, Perdóname. negacionismo. Es negacionista todos os anos bisestos. So- o que? Bueno, pois Ahora non hai. No, mira, todo Hai que hai, demasiado- xa hai moitas. De feito, acabo de ver unha que llevai... Mira, voulle a dicir a Dani Lorenzo para que saiba. Podo facer efeméride? Sí, Veña. O 29 de febreiro de 1940, a película Foise co vento obtén 8 premios Óscar. Mira ti, esta dedico a ti que es do Que cine. boa, non Sí, sí. sabía. Pois mira, pois agora xa o sabes. É o 29 de febreiro e estou vendo, que hai moitas. Hai moi, o 29 de febrero hai moi. moitísimo. Madre mía. Eu estaba dicindo a primeira que saia, pero o 29 de febreiro de 1504, Pini, 1504, vale. 1504, Fai nada. en Xamaica, Oh, Cristóbal Colón aproveita o seu almanac perpetuo, almanaque perpetuo, para os que non sexan de francés, Mirando para Capelán. Hora de explicar. almanaque perpetuo de Abraham Zacuto, que pronosticaba un eclipse lunar esta noite, pois utiliza ese almanac perpetuum para convencer os nativos de proverlle víveres. Isto pasou foi, concretamente bueno. un día bisexto, o 29, un día de ano bisexto, 29 de febreiro de 1504. Bueno, Oxe, a ver, a semana pasada o anterior episodio foi para centrar. Oxe, ao mellor Oxe, xa unha xogada máis un pouco de máis elaborada. de Mais se xogase o de Messi, non máis de ou se xogase o baloncesto de facer de xogar de base, de marcar xogada. Pick and roll, un pouco pick and roll. como o calendario zaragozano este, non? Ai, que grande. Un día tiñamos que falar do calendario zaragozano. Un día regalaronmo nunha cea de máis berberechos, no primeiro programa que eu colaborei nesta santa casa no ano regalos 2008. tan bos, Sí, fixeron un Tiraron a casa pola ventá. un amigo inocente deste invisible ou como se chame, tocoume o calendario Que é zaragozano. moi gracioso porque ven coa ilustración do tipo que en Sí. teoría é o tal zaragozano que parece George Bush fillo. Sí. É Sí, moi sí, sí. simpático. Que imaxe. E ademais impreso monocolor. Quero dicir, sempre... Unha tinta. Bueno,
Vouche dar, estás preparado, Pini? Veña. Veña yo. Está preparado? Ai, non dixemos a semana pasada, veña yo. Sí que dixo. Non estaba atento. Desde yo que non dixemos foi o de Calacona. Non, bueno, iso dixeno realmente un día. Un día matas un can, eres un matacán. Non, tampouco iso. Estábamos calaconos. Bueno, imos a sección de Pini, amigos, pero non ao preámbulo. O preámbulo da sección de Pini agora si chega a análise da efeméride que queremos escoitar por parte de Alejandro Martínez Pini. ¡Bravo! ¡Grande Pini! ¡Estás igual! ¡Hipster! Por certo, Pini, isto voucho, non sei se o biches, denoto certa desidia en Fernando Herrequer. No, mira, que ni sequera dignouse a aplaudirte cando él é o único que pide aplauso para él. E cando chega o aplauso para ti, él non aplaudiu. No, é certo. É que sei, estou preparando Camaleón. Teño moito heiteo de Pini, de Pepe. Cosas, sabes, que co tema dos pronomes sempre me mete moita caña. Entón estaba eu pensando cavilando nesto. Pero si se estás preparando o da vindeiro episodio. É que Belén de un chollo que, a ver. Perdón, é que non é que eu lle dé a caña, é que estoulle corrixindo o que está preparando, os tes, os ches, os pronomes e tal. Estamos mellorando. Estamos mellorando. Perdón, Pini, perdón. Pini, o 29 de febreiro de 1504 deiche máis tempo para que pensases. Xa tiña pensado. En Xamaica, non agora teño que lembrar yo a audiencia que xa non lembra. Cristóbal Colón aproveitou o seu almanac perpetuum de Abraham Zacuto, que pronosticaba un eclipse lunar esa mesma noite para convencer os nativos de proverlle víveres. Que nos dis disto? Iso foi en 1504, porque Cristóbal Colón viña de 1524 a buscar ao almanaque. A sección de Pini. No, mira. Ya está. ¡Bravo! Mira. O sea, cuidado, Podesme dicir outra vez o nome do autor do almanaque? Abraham Zacuto. Es que claro, aí A ver, claro. Abraham Zacuto. ¿Qué carallo sería Abraham Zacuto? Buscade en Google se queredes, que seguro que sai na Wikipedia. En fin, bueno, pois nada, 11 minutos de programa, así 12 minutos concretamente, sen facer nada. E así é a vida do No, aprendendo da vida, estamos aprendendo moito de escoitarvos. Home, que hai moitísimo inte e moitísima ointe que non coñecía a existencia de Abraham Zacuto e o importante que foi na historia. Poderlle resolver a vida, ter ese dato. O almanac perpetuo. Claro, mira como por aí foi entrou Marty McFly. Por exemplo, claro, con él. Foi unha homenaxe a Regreso Futuro nunha efeméride de Cristóbal Colón. É moi difícil que ocorra noutro programa que non sexo como que non iso. Certo. Bueno, dito isto, xa que estamos falando de marcianadas, pois imos cunha das nosas marcianadas favoritas neste programa, que é as portas do museo que abrimos cada 3 episodios. Porque Fran Rodríguez é un gran coleccionista eu sempre digo trangallada, pero con todo o meu cariño. Desas cousas, como ben dixo Raquel Sainz neste programa, desas cousas aos que tes na casa e hai que pasarlle o plomeiro, sempre porque senón o que dá traballo para limpar, sí, non? Sí, porque ten moitas aristas e colle po. Porque Carlos sobre todo para os do vídeo podcast. Non, Carlos, para Carlos nada. Non é de acumular nada. Bueno, tamén hai que dicir que isto non é a súa casa de verdade, que isto é un estudio, recreación, tal. É o estudio, pero aquí é onde trae toda a trangallada para que a muller non lle riña. Plan, quítame esa merda toda. O está contando así cunha... Como si foses un bicho raro. En fin, se eu digo con cariño, abramos as portas. Un episodio máis do Museo Mutante. Fran Rodríguez. Ay, cómo me gusta este final. Ese trino, ¿verdad? De bombardino ou de algo. Chegou a primavera. Bueno, sí, posiblemente sí. Creo que sea así. Creo que sea así. Pois nada, que hoxe veño con retroactualidade e veño moi contento porque xa levaba moito tempo agardando por un material que me acaba de chegar. Cuidado. Sí, exclusiva, acaba de chegar, te el acabas de Museo de mercar. Arte Contemporáneo. Claro. Un material que acaba de chegar e que tiña moitísimas ganas de ter e que levo case que un ano agardando dende as primeiras fotos promocionais. E falo de retroactualidade, agora o entenderedes polo seguinte. Imos ver, porque está xa Fran Rodríguez facendo ese aceno de agacharse. Vou a sacar a primeira maravilla.
A ver que nos trae. ¡Oh! E aquí temos esta maravillosa caixa de Frankenstein porque os meus ben queridos fabricantes de NECA acaban de sacar esta maravilla que é este Ultimate Frankenstein no que podemos ver que pois hai unha figura cunha escultura maravillosa de Boris Karloff acompañado polas caras máis recoñecibles polos fans do cine de terror que mostraban na película original de James Whale. O acabado é fantástico, a caixa é unha réplica do póster original da película e como vedes, pois maravillosa. É maravillosa. Pero- Bueno, entrade, perdoa, Fran, Sí. entrade @como que non radio nas nosas redes porque en vindeiros días imos colgar pois eses fragmentiños, eses anacos de vídeo onde amosamos como son estas maravillas que nos trae Fran, e senón youtube.com/como que non radio, venres vídeo podcast completo do programa con Bea Serén e con esta maravilla, fíxate, Hai que que verlo. maravilla. Eu invito a xente a que por favor vesen esta imaxe porque dende logo que non a van a Que esquecer. bárbaro, É moi impresionante e dende logo son figuras relativamente asequibles, quero dicir, ninguna delas excede os 40 euros Bueno. para o acabado que teñen e a cantidade de complementos que traen, penso que é un Pero- prezo máis que razoable. E que traen ata as margaritas. Mira, estamos facendo un primeiro plano das margaritas da peli impresionante. Sí, está- pero Imos que rule. A ver, claro, ¡Oh! se falamos dos monstruos da Universal, non podemos deixar de falar do Home Lobo, original da Universal, interpretado por Lon Chaney Jr. E moita atención porque este boneco trae unha reproducción impresionante da cara real de Lon Chaney, ademais de dúas cabezas, como podedes ver, diferentes mans, humanas e transformadas, o famoso cepo da película onde queda O dos Marx. sí. Sí. Pero o cuarto sí Mars. sí que é moi impresionante nesta gama de figuras que son moi pequenas, a perfección a hora de esculpir caras de actores que nos deixaron fai moitísimos anos Claro. e que son recoñecibles a un simple golpe de vista. Ademais, é de dicir que son moi fiéis ás maquillaxes orixinais que facía Jack Pierce, que Jack Pierce foi o maquillador que creou todos estes monstruos icónicos da Universal, e que, atención, hai unha anécdota moi fermosa sobre Jack Pierce, porque era un tipo que iba vestido como un McDoctor, realmente como un profesor chiflado, e non podías falar con el ata que el, entrado xa no seu estudio, te saudaba. Se facías o contrario, metíaste nun lío. Foi unha época tremenda na que as maquillaxes basábanse sobre todo en colodión, que é unha sustancia que hoxe en día se utiliza para queimar verrugas, co que os actores Que maravilla, tiñan co que un os actores cutis. tiñan un sufrimento moi grande levando estas maquillaxes tan icónicas que logo, gracias aos cambios da técnica, foron cambiando, pero que Sufrindo son- dende o inicio da carreira dos Sí, actores. pero que son absolutamente inolvidables, inesquecibles. Qué bárbaro. Sí, Mira, É Quería facer un espectacular, pequeno- dende logo, estamos, perdón, Pepe, antes de que me esqueza, estamos vendo tamén no vídeo podcast entrades unha das míticas esceas de Wolfman, onde foi un dos primeiros face morphing que lle chamaban estes cambios de cara que tanto popularizou nos 90 Michael Jackson, no que o propio Lon Chaney transformábase en lobisome Por capas como no Photoshop. Que era, sí, bueno, estades vendo aquí en dobre pantalla que é unha imaxe icónica e que, bueno, podedes comparar a imaxe que poñemos del deitado ali na cama nunha desas transformacións coa... É un detalle fascinante que é os pés, que tamén son algo moi icónico do Home Lobo, porque Jack Pierce diseñou unha pisada para o Home Lobo que recordaba as dos animais e non os pés humanos, non pisaban na súa totalidade. Eso foi recreado na versión que fixeron moderna, que foi moi respectuosa, e de dicir, con maquillaxe original de Jack Pierce, a de Benicio del Toro. O sea que isto está recén mercado. Sí. A seguinte parada é a momia sí, de Karloff. Ainda non a tes, non? Aínda non saiu, e tamén prometen, falan
dun Bela Lugosi que de momento non ten nin prototipo. Estás agardando cos dentes longos, Sí, sí, para sí. que sallan. Bueno, Sí, pois sí. isto, era Pepe, perdón. un pequeno apuntamento sobre estas figuras que está moi ben que veñan, por exemplo, o de Frankenstein con distintas expresións, riso, tristura, tal, que é un pouco como Alaska, cando queres expresar emocións pinta as cellas máis altas, máis rectas, non? Entón, hoxe como estou Zasca. contenta, pois a cella así, hoxe como estou enfadada, a cella máis tal, un pouco ese Xa sabemos rollo, a quen lle van a trincar o seu garaxe o próximo día. Sí. Moi breve, pero sempre a lembrarei porque eu sempre tiña que darme a volta e marchar porque dábame ataques de risa, con todo respeto digo, pero que mal cando os homes empezaron a depilarse as cellas, porque eu cando facía No disparen al pianista, aquel programa de televisión española, o público que viña repetía e había un rapaz que tiña Como? Pero gravaban varios programas nun día. Sí, tiñan No, unha aí van varias veces. O rapaz recordoume moito Pepe o que dixo. O rapaz era un rapaz que tiña unhas cellas altísimas. Era moi anchas de cella alta. e moi altas. E vese que foi a que ellas depilasen e o que ellas depilou decidiu que a mellor maneira de facelo era quitándolle por debaixo e quitándolle por enriba, co que o tipo tiña as cellas aquí. Xa. Claro. A verdade é que é unha imaxe perturbadora que Digno de ver, dende nunca logo. esquecerei. Iso está no arquivo de televisión Ten española. que estar. A ver, é moito buscar. É moito buscar, o mellor xa non prometemos. Se o noso equipo de documentalistas en Silicon Valley son Ken Sí. son Ken, non confundir co Somos exnovio Ken. de Madonna, que era outro actor. Son Ken, como que dicías? Que era un xogador de baloncesto. ¿no? Sí, son Ken, sí, outro señor. Sí, estou moi indo, non sei que ia dicir. Bueno, que xa veremos. hai que darlle un aplauso a Fran Rodríguez Claro que sí. polo Museo Claro que sí. Mutante. Grande Fran Rodríguez. E hai que dicir que todos limpamos as mans para tocar as caixas, para mantelas iso é verdade. Por impolutas. petición expresa miña. Home, normal. Estas xoias hai que conservalas. E que ademais o malo do xamón é que deixa unha pegada fea. Sí, Logo, pero sí, Hidratadas as mans, digamos. Dani, ti fixeches unha pregunta sobre o xamón moi interesante. sí, por favor, adiante. Non Sí, me lembro. Sí, non te lembro. É xamón de melón. No. Non hai chorizo, non hai xamón de melón, hai Porque- chourizo de melón, pero Gustaríame aproveitar un segundiño para aclarar que os chourizos de melón non están feitos de froita, é o lugar de procedencia do chorizo. Claro, é por eso. esta explicación merece outro aplauso, Claro. aínda que sexa curto. Porque Eu non quero meter o dedo na ferida, pero Fernando RQR está a aplaudir moito a Fran. En Sí. cambio a Pini... Sí, pero antes prometeume vinganza, non sei por qué, que eu non lle fixen nada. bueno, cousas. Aquí von coitelos, por En todos fin. os lados. que vai, que vai. Outro día se ves que lle metiu Carlos a ¿A quen? Dani, mima. Bueno, Fai 2 semanas. o único que mete Si usted coitelos. trae o barro ou algo. No, que vai, que mima. vai. Bueno, Que si fanegas, que si non sei. a ver. Ui, que feo. Sabes que lle pasa? Que durme pouco porque como é pai, sabes? Entón ven aquí e ten que ten Vou que comer unha loncha de xamón como facía Diana en V. Bueno. A ver, é o que ten ver o vídeo podcast, que ás veces tamén tedes que pasar isto. É o bo da radio, que non podedes imaginalo, que non sei que peor. Pero en fin, chegamos a este punto, temos ya a Bea Serén connosco e imos ver que tal se lle vai dar nesta 5G, o concurso que xa levamos uns cantos episodios formulando os nosos convidados e convidadas. A última fixo un pedazo de concurso que vai ser difícil de superar, pero Ti pero, pícame, pícame. Claro, pero veremos Pero que con trampas nunca se sabe. Claro, con trampas non probamos, ou seja que é o momento de descubrir o que vai facer Bea Serén no concurso 5G. Aí está. ¡Bravo! ¡Concurso! ¡Concurso! ¡Bravo! ¡Viva o concurso! Como que non presenta? O concurso 5G. Con Bea Serén. ¡Vamos! ¡Vamos! A ver, notase moito cando o equipo está comendo, porque aplaude menos. É normal, se está preocupado de outras cousas. Non pasa nada. A radio viva, Bea Serén, benvida. O Grazas. concurso 5G, un concurso no que xa levan pasados moitos amigos e amigas que nos visitaron no Como que non. A Así que tedes un ranking. Sí, xa temos puntuación. Triple ticket. Hai unha gran final que imos facer xusto no último programa de tempada, no penúltimo, estamos a velo, pero sí que a final de todo desta 5G, onde
polo menos as dúas persoas, os dous concursantes con máis puntuación vanse enfrontar e o mellor facemos unha final a 4. Imos ver como andamos de tempo realmente. Isto mellor que a Eurocopa, logo. Bueno, isto ten máis poderío, é máis importante. Xa o fixemos, o ano pasado fixemos unha final a 5 e todo. Sí, porque fomos así, saltámonos as normas, bueno, habitual. A ver, o concurso 5D ten dúas partes. E a Sí. primeira é a que imos xogar nestes intres, e a primeira é a que na que tes oportunidade de acumular moitos puntos. Dura 30 segundos a proba. É unha batería de preguntas Concentración máxima. que hai que contestar mal. É dicir, que se che pregunto como te chamas, tens que dicirme Daniel, pero non podes dicir Beatriz, vale? Ostras, que difícil. Tens que contestar mal, pero que teña sentido, porque se che pregunto como te chamas e dis teléfono, iso non contabiliza porque non ten que ver coa pregunta, vale? E dito isto, Para os moi fans do programa é a primeira vez que non dis zapato como exemplo contrario. efectivamente, sí. Isto para a xente moi café para moi cafeteros. No, agora estará a xente escoitándonos dicindo que lle estará pasando a Carlos, que non dixo o do zapato, estará ben. Sí. Bueno, este é o teléfono de Fernando Requerre que nos lleva xo o volumen. Sí, ¿no? baixelle, pero baixelle... é o tono. Baixei multimedia e chamada, pero non o tono. Non é certo, é unha alarma que ten o teléfono cada vez que non digo zapato. Correcto. Teléfono inteligente. Efectivamente, pues, Pero teño que contestar só cunha palabra ou desenrolo a No, resposta? é rapidiño. Unha Temos palabra, 30 segundos, cantas máis respostas malas, neste caso, acumules, máis puntos, vale? Cada resposta é Eu un vou ao punto. mundial, Carlos. Ao mundial. Un consello. Se te atoras nalgunha ou non ves saída, di calquera cousa porque nós imos seguir preguntando ata que rematen os 30 segundos. E teñen que ter sentido, evidentemente. Vale. Pois nada, se estás preparada Como un con... exemplo. Bueno, pues por exemplo, como te chamas? Paca. Vale, pues Paca é correcta, vale? Esta xa un punto. Non. ¡Qué trampulleira! Claro. Sí. Que ti crías que eu... Justicieira. Ti crías que eu ia dar outro exemplo que non fose o anterior? Non a veas, ven. Bueno, agora sí, prepárate porque son 30 segundos. Concéntrate moito, moita sorte, Bea Serén está preparada. Alejandro Ahora dá má risa. Martínez Pini está preparado, neste caso. A reviravolta comeza xa. Quen cantaba Mediterráneo? Perdona? Quen cantaba Mediterráneo? Ah, Marisol. En que cidade naceu Joan Manuel Serrat? Madrid. En que ano se celebraron os Xogos de Barcelona? 1910. En que ano segue o 92? 50. 1993 era o século XX? Claro. Con que letra se di 10 en números romanos? 34. V5. VI. En que país está Roma? En España. En que continente está Italia? En América. Por que letra empeza a palabra Europa? Pola Z. Cantas vogais hai no alfabeto inglés? Zen. Tempo, entrou. Dios, que presión. Ben, tío, Bueno, 1993 efectivamente era o século XX e iso sí que dixeche sí, esa é a única que é incorrecta, pero polo demais 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 Pues 9 respostas, non está mal, Bravo. Non me enterei desa. Que pasou? A conta do colmado. A conta do colmado. Que eu son moi fan da conta do Pues colmado. espera que repito e despois aplaudides porque sacou 9. Espera, me repito. Falla. 1, 2, 3, para levar 9 puntos. ¡Bravo! Bea Serén! 9 puntos. Bueno, 9 puntos. Non está nada mal. Non está nada mal. Mira, o segundo clasificado sacou contestou 9, ou seja, sacou 9 puntos, na primeira proba, polo tanto, é o segundo clasificado. Polo tanto, está moi aberto, hai moitas opcións de clasificarse. Imos ver porque agora xa que entramos a segunda proba que é de preguntas e respostas na que hai que apostar, hai que sumar máis puntos, sumamos e apostamos. Dalle aí, Pini, veña, aquí imos xogar con Bea. 9 puntos cos que parte Bea Serén. Diante tú tes 5 puntuacións en 5 cartonciños, 2, 4, 6, 8 e 10 puntos, que son os puntos que vas poder asignar ás categorías que están dentro destes sobres. Nos imos ler, unha vez que escollas un sobre, a categoría, a temática, e unha vez que saibas a temática, podes apostar a puntuación que ti desexes. Non vas restar nunca, pero se non acertas, perderías os puntos. Imos apostar os 5 puntos, Correcto, en canto digas asigno 6, asignamos 6, e eses puntos restan e quedarían os demais. Fenomenal. Para axudarte, como son 5 preguntas, temos 6 sobres. Se hai unha categoría que ti escoitas que non che presta, podes unha delas desbotala.
Vale? Perfecto. Pois Iso gústame, imagínate, Carlos. física cuántica non me gusta esa fora e quedarías coas restantes. A física cuántica gustaríame, como falemos de fútbol igual xa estou un pouco máis fastidiada, a non ser que falemos de segunda e do Lugo, por suposto. Bueno, a ver, xa estamos medindo, pero non sei. As preguntas Estamos están aquí presumindo de que, claro, temos equipo en segunda. Veña, partes con Cada nube. segunda vez. En principio vas contestar ti, pero temos aquí a todo a esta pléyade de colaboradores Caterva, que Podeme as- axudar? que Horda. axudan sempre, sí, sempre Ben. axudan, sempre axudan. Pregunto un por un ou xa me din eles a resposta? No, ti primeiro pensa, xa sabes, respondes e senón xa abrimos aquí rolda e cada un Vale. está especializado en algúns temas e poden axudarte uns máis que a outros. Confío en vos, quero entrar na final, non digo máis. Pero bueno, Amenaza. por favor. Imos confía, xa verás. comezar escolle un sobre. Cal queres? O naranja. O Me laranxa. gusta moito esa cor. Pois imos ver a nosa azafata Fran Rodríguez le Videoxogos. videoxogos. Lembra que tes unha das opcións que podes desbotar. Non o vou a desbotar. A desbotar eu dende logo xogaba bastante. O que pasa é que vos sodes moi pros desta temática e probablemente non esteña eu moi informada, así que vou dar un 4. 4 puntos, aposta Bea Serén, que non está mal. Bueno, Xogaba pois, bastante, tiña as miñas consolas dende pequena. antes de facer a pregunta, imos escoitar algo que vai a ambientar un pouco esta cuestión. Dalle, Pini. Pim, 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 pim. Radio en 8 bits. Iso nunca se fixo, radio. Baixa, Pini, que senón non nos escoitamos. Iso nunca se fixo, radio en 8 bits. Bueno, Estou dubidando, se non fora porque fui unha raíña coa miña Super Nintendo, Pero non coa va- seguinte, pero coa non- seguinte. Espera, Cuidado, deixa, ti, dime. Xa me estou sobrando, que pasa? No, dime, no, que vas dicir? No, adiante, sigue. Espera que ahora estades me facendo dubidar, eu tiño clarísimo. Sí, no, sí, esa pero ahora Digo Pero non nome. é esa a pregunta, mellor. Claro, que pantone tiña claro. o Eu pensei que me pantalón iades- de Luigi? Vamos a ver, eu pensaba que íbamos a resolver o xogo, pero vexo que aínda hai unha pregunta dentro do Aí, xogo. Claro, Dalle aí. en que fase do Mario World E Cantos respondo, pelos xa, no bigote tiña Julián Muñoz? Escoitamos a música do mítico Super Mario Bros. Sí? Pero a pregunta é: Eu xa pensei que xa gañara isto. Cachina, Mar, que é isto? como se chama o guardián do reino champiñón na saga de Super Mario? Bueno, claro. Estás de broma, Non estou de Carlos. broma. Aparte estou falando dun personaxe que se repetiu despois en moitísimas iteracións versións do Super Mario de O sea, Mario o Kart. malo, o champiñón malísimo aí na última fase, ou que? Non, ese non, o malísimo non era un A ver, champiñón. o champiñón era Toad. O malo, Pero o sea, levaba o que chaleco, parecía como un chaleco, dragón era, ese era un xigante. chaleco. No, a ver, No imos levaba centrarnos, vea, Sí, por repíteme. favor. Ese era un dragón. Ese era un dragón. Eu estou preguntando. Robotnik non era, Non era Robotnik. Ese era de Sonic. Estou preguntando polo nome do personaxe que despois hai máis veces en diversos xogos de Mario, pero que no primeiro, no Super Mario Bros, Sí. era o guardián do como se chama? Reino champiñón. Que era un Era champiñón. Era Toad. Era o champiñón. Chamábase champiñón. Que Cham- non me ia ter? cham- Champiñón? Igual Toad. Igual eu diría Toad. Toad. Sí, porque había unha pizza que era Era unha canción. Toad, Toad, efectivamente. Te necesito toad. Sí, que lle cantaban as do Reino Champiñón, segundo vos. Non sei se alguén máis. Bueno, Fernando Requerre Opinións, contestou. por favor. A ver, se estamos a falar do champiñón, Aí, o champiñón é Toad. Eso seguro. O champiñón é Toad. Outra cousa é o malo final dese reino, eu non Non, sei. pero él di que era o guardián. A ver, eu Pero repito. o guardián que O- o guardián. o Guardia que vale. Sacou plaza, No xogo original. a No, producción Pero interna. parece sálvame isto, por favor. Imos a ver, dalle. Que se non entendo, non escoitan. Eu entendín. O que dixo Carlos é que nese xogo concreto esta personaxe, este champiñón, facía o papel de guardián do reino dos champiñóns. O guardián de Super Mario é Toad. O guardián o champiñón champiñón é é Toad. Toad. Pero eu non sei máis. Vamos a ver, eu xa iba de sobrada, eu pensaba que xa pasara esta proba, pero
Dando por feito que a pregunta non é a que xogo corresponde a melodía, que estades preguntando algo complicado, vou confiar nos meus compañeiros, non sei por que vou dicir toaz, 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 o champiñón, toaz. Que bonito. Que foi moito ver. A ver, ahora sabe como non sexa. Dame punto. Ainda que non sexa dalla, porque No, a ver, aquí isto tampouco é. Agora, pola forma de contestar debería dar ya. Porque todas, sí señor. Perdón por haber sido a ver. un fungo distraído. A ver, é que é verdade, é que no Super Mario Bros. No primeiro, la primeira aparición de Toad foi nese no Super Mario Bros. Danés e el cando aparecía da NES, da Nintendo Entertainment, da Nintendo. danés. Da NES. Pensaba que era de Dinamarca. Danés de Dinamarca, eu tamén estou entendendo Está así. flipando. O Super Mario danés. Eu estou entendendo mesmo tamén, o Super Mario No, danés. da Nintendo Entertainment System, coñecida polos xogadores como a NES. Sí. Vale, pois non, pois iso. El Como ao lago. Como ben dicía Fran, ali era o cando aparecía por primeira vez, Sí. pois neses bocadillos que había no que explicaba o que era o guardián do reino champiñón. Veña. Entre o NES e o Toad, isto era o champiñón, champi para os amigos de toda a vida. Bueno, isto é moi rebuscado. Pero toda, Champi de toda a vida. faime caso, que ademais está moi ben. Aí, Moi aí. ben, moi ben. Un aplauso para Fernando RQR, sí señor. Fernando. El sí que o guardiando como que non. Non, aquí, aparte aquí foi o que che prestou, bueno, con Dani tamén, Moi ben, pero moi ben, foi o primeiro que grazas, se votou. equipo. Así son eu. De generoso. Así son eu, Carlos. Era amable. Así son eu. Imos coa segunda pregunta e quedan aínda as cores azul, verde, amarelo, rosa e vermello. Amarelo. O Son amarelo. supersticiosa, pero ao revés, sabes? As cousas que supuestamente dan mala sorte a min danme boa. Guai. Imos para amarelo. Pois Todo imos ver. amarelo. Series de televisión. Bueno, imos Ben. con series de televisión e quedanche 2, 6, 8 e 10 puntos aí Ten diante. moito sentido que se Claro. chamase Toad, porque Toad é sapo. Un champiñón que se Bueno, chama bueno, sapo. pero eu que sei. Claro. Tal. É un tío que se chama A ver. Mario Bros. Sí. De nombre, o sea, de nombre, nombre De composto. apellido Bros. Como José Luis, pero Perales. José Luis Mario Bros. Sí. Porque todo o mundo pensaba que Mario Bros era o tío, pero non. Despois Era outro. Era outro. Eran outros. Eran brothers. Como, bueno, sí. Está a mentres para a audiencia, do podcast, mentres eles están, bueno, facendo Bueno, estamos facendo radio, No, Carlos, no, perdona. mientras Estamos eles- facendo radio, perdona, Carlos. Eu estou dubidando. Estamos facendo radio. Que si isto non é radio, Carlos. Iso é un Era calacona, Pulleira aquí. Iso é un Sí, é un calacona. calacona. Estámoslo provocando, vamos. Ven aí un calacona, veña. Carlos ia contar que estou para apostar entre o 10 e o 8. E vos tedes que axudar, así que É xa que vos non. podedes concentrar, porque como perda, Un 10, perdedes vos as perdas, vale? audiencia soberana. Pois aquel como non que digo non. nada. Se eu non ia dicir nada Pasa malo do que que estaban Vale. falando. Vos- Solamente estaba facendo como os comentarios estos que hai nas televisións, que son un comentario auditivo, como ese comentario audio comentario descriptivo. Dicía que mentres eles facían radio, que estaba véase pensando sobrevoando os 10 puntos, os 8, porque escoitou das series de televisión, pero eu creo que hai terapia. Hai terapia que facerlle a Fernando RQR, porque eu vexo como moi agresivo. Oxe, non sei, eu non Inspira, non lle dixen nada. Eu tamén to vexo. Non dixe nada, a ver, as cousas son así. Vamos a ver, teño unha dúbida. Estou segura que coas series de televisión, se foran actuais ou dos últimos 10, 15 anos, podo ter moitas posibilidades, pero probablemente vos que tedes unha gran cultura, É unha idade esta tamén. vez- Qué forma de decir que somos, O sea, no. que somos bellos. Fai os pero programas tirades- chamándolle a un gordo, a outro medio tonto. Vamos a ver, aquí tirades de meroteca probablemente imos falar dunha serie de hai moitos tempos, pero que pasa? Confío en vos, vale, equipo? Vale. 10 ou 8? Mira, digo solamente para darte datos. Sí. Nesta mesma sección de series de televisión saiu en todo o que levamos de tempada, dende o equipo A ata só asesinatos no edificio. Quero dicir que pode ser non sei o que hai aquí. Bueno, si o sei, pero vou dicir. Fran tamén me pode axudar, verdade? Estades Sí, todo o todos. mundo. Un 10. Veña, Aquí, un dez. Hai que apostar forte, vale? Sempre. Ou se aporta forte ou non se aposta xa directamente. Bueno, veña, pois Un olín en toda regla. Eu non sei o que hai aquí, que é unha frase que dicimos os presentadores dos programas que é mentira, porque sí que o sabemos, pero por dar un pouco de tensión dramática ao conto. Concentradevos, por favor. Pini, dalle. Making your way in the world today takes everything you've got.
Taking a break from all Ahora voy a your estar worries sure would help a lot. Era cando a tele era muda. Wouldn't you like to get away? Era cando a tele eran sombras chinesas. Sometimes you wanna go Where everybody knows your name. and they're always got you care. Vale, fijaste vos que isto é como o himno Cousas de galego, non? vellos, Todo non? mundo sabe a Ni primeira idea, parte, ni idea. pero a segunda non. Sí. Vea, nin idea. Fernando, ti eres Nah, máis bien. novo, No, verdade? sí, bueno. Non é tan Toaz non é. tan bueno, anti ten anos. Espera que pode haber un xiro que este... Vexo que todos cantan a canción e ti estás un pouco Bueno, menos vir, non eu sei estou se por contigo, preguiza así, ou non no, sabes era ou por- sabes como é. Espera que este... Parecíame mal que Para- tú non sabías tampouco para non Ti non- deixarte el sol. Favor. Ti non sabes que serie é? Sí que Grazas. sabes que serie é. Eu Bueno, sí. eu necesito Non sei a Sí. que serie pertence. Esperade. Bea Serén, necesito que para que deamos por boa esta resposta, Sí. nos digas, podes consultar, pero tens que diciros ti. 5 nomes de personaxes, non falo de actores, nin actrices, 5 nomes de personaxes que saíran nesta serie. Que era? 5 nomes sei un. desta... Que serie? Que serie? Que serie? A serie Cheers. Vale. Ah, cheers. Ostras. Pero a de, Eu digo a de xa- aquí ou a da lá? Pero Para aparecer, hai unha listo Telecinco. digo o único que sei. Fraser. Norm. A mí non me miredes, cando esa serie estaba, eu tomaba o biberón ou estaba na barriga de miña nai, vale? Bueno, Fraser enorme. pero un Fraser clásico. Norm. Chamarnos bellos non é a mellor forma de buscar axuda, Perdón, que quería dicir. Sam, que era, joder, Vos que sodes chégate, eminencias non te escoito, da Perdón, tele. Sam Malón. 3. A ver, Sam Malone, eu- Dayan. Ela era Kate? Non. Kate, Dayan. Un momento, Dayan. espera un momentiño, a ver, imos ir por partes. Que dis, Bea Serén, veña? Di Eu nomes. digo, Kate, Fraser, Fraser, Norm. Norm, non. está todo na miña cabeza. Sam. Sam, Sam. seguro que sí. Achegade vos ben os micros. Sam. notes. Como se chamaba o carteiro? Cliff. Cliff. Estades seguros? Sí. Cliff. E a tipa esta de rizos, a pequeniña. A irmán de Ron Perlman. Carla. Ron Perlman. Carla. Cliff, Era seguro. Carla. Falaste desde unha Kate e dunha No, Carla. Dayan. A ver, temos xa 6. Non podes buscar nada diso, Eso é que invalídate a... Invalida ya a resposta. Estaba o zorro aí buscando moi ben, Bea. Estaba mirando a hora que era. Pero, Para hora calcular o meu de tempo de resposta. Vale, moi casi ben. a unha, Bea. Veña, pensando. Non, a ver, di... que te axude... Norm. Dixeches. Cliff Clavin. Cliff. Cliff. Que máis? Clavin, un clavito. Fraser, Fraser, saltadito. seguro. Fraser, seguro. Vale, faltanos un, non? Sam Non, está. son 3. Sam, bueno, son Sam. 4. E dixetes Dudamos antes... con dúas rapazas, non? Falabades de rapaza. Kate e de outra rapaza. No, Kate. Falabades de... Eu non sei. Eu sei solo o nome do protagonista do actor. Cliff anotaches aí. Sí, teño Cliff, Non mirei. Norm, Fraser, Sam, algo dixeron Carla e Dayan. Carla e Dayan. Non é por meter presión, pero metín os 10 puntos, vale? Así que... Carla, eu digo pon un de máis por si fallamos nalgún. Podemos, Vale, non? Pois entón, repíteme todos. Vale, Fraser. Fraser, Fraser, Sam. Sam, Cliff, sí. non se entendo moi ben a letra, Sí, bueno, que estás vendo. Bueno, como No, pero Rajoy, pide, non? pide, Vou pide, ir- que Carla e Dayan. Carla Dayan, Carla e Dayan. E Dayan. Non eran a Dúas. mesma, tamén xo digo. Carla Dayan E Sam, ¿no? Sam. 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 Enorme. É correcto porque son os 6 correctos. ¡Vamos, equipo! ¡Vamos, equipo! ¡Vamos! E quedaba Lilith, Es que era rapaz. a muller de Fraser, o adestrador. E pareceme increíble que non lembrasedes un personaxe que se chamaba igual que o actor, que era Woody Harrelson na súa Rebeca, que foi a que lle mercou a cafetería. É verdade, Antonio San Juan e Resines Sí, bueno, sendo. Toma, aí están. Moi ben, equipo, moi ben. 23. Todos en equipos son mellor. 23 puntos para Bea Serén. Hai aínda Que vai moi máis ben. preguntas. And Company. Veña. Vai ser ver Seren and Company. Dalle aí. Algún color, equipo, xa que gañastedes vos? Que tedes algún No, favorito? Ti, O verde esperanza. O verde esperanza. Estaba entre sello vermello.
Mira, Que sexa himnos. temos É a que miña sobrou porque de outra cor, unha novidade que incorporamos hoxe, é de outra Moi cor, ben. polo tanto é que sobrou do anterior concurso. Porque E a- reciclamos Eu todo. sou moi ecologista, aquí reciclamos, non pasa nada. Matemáticas. matemáticas. Encántame. Sí? Sí, sí, son a raíña das matemáticas. Oito, Oito, seis e dous. Bueno. Cuidado con Jorge, mira. Cuidado, Tembla, Jorge, mira. Cantos apostamos? Un 8. Oito. Vai forte. Hoy vou vos pedir que imos ver se precisa axuda que a pida, pero Vale, axudademe tamén, vale? Pero oito suposto. puntos e a pregunta é: que teorema matemático ten este enunciado? Hai opcións, pero vou ler o enunciado. eu pensaba que ia ser calcular. A min teoría non, a min dame caña, dame materia de calcular rápido. Oito facer- puntos, non che digo máis. Veña, va. Que teorema matemático ten este enunciado? O enunciado di: se nun triángulo trazamos unha liña paralela a calquera dos seus lados, obtense un triángulo que é semellante ao triángulo dado. Leo as opcións ou queres que lea outra vez o enunciado? Sí, repite, se queres. Se nun triángulo trazamos unha liña paralela a calquera dos seus lados, obtense un triángulo que é semellante ao triángulo dado. Vas a pillar, Veña, E lee. as opcións son: teorema de Pitágoras, teorema de Tales, teorema de Euler. Veas, nen. A mí o único que me É que isto sonaba é era teoría. Tales. Tales. Claro, isto é teoría. Eu para recordar datos, a verdade, se non me fijo ou non me ten maior interés, non recordo nome. Pero Sei co- facer as cousas. A ver, sei eu- calcular. Leo outra vez agora que sabedes as Pero que, opcións. o que pasa é que parece como que ten trampa, porque di un lado. Bueno, repite, pero No, pone que é fala algo dos tres verídico. lados. O teorema De liñas Fala dos paralelas os tres lados do triángulo. Vale. O O teorema cal non é non nada fala de nin de hipotenusas, nin No. de catetos. Ni de catastro Co tampouco. cual Ni de catástrofe, podemos vea, se me permites, Sí, Pitágoras está Por favor. Pitágoras está descartado neste momento. Porque o teorema de Pitágoras todos o Pero sabemos. o teorema de Tales é un pouco de mierda. É un teorema de Perdón, Tales quero que decir, decía o un sea, amigo meu, o teorema de Tales que era no joder en los portales. Pero creo que Por descarte logo quedaríamos coa outra. eu diría que Tales. De Tales ou Descartes, de quen? De Tales de de Mileto, Tales. de feito. Podes repetir outra vez? Sí, Carlos? se nun triángulo trazamos unha liña paralela a calquera dos seus lados, obtense un triángulo que é semellante ao triángulo dado. Teorema de Pitágoras, teorema de Tales, teorema de Euler. No, o Tales. teorema de Euler é moitísimo máis Tales. novo, de Tales. Tales. Euler é Tales. matemática recente. Todo o Tales. Un 8 nos xugamos a Tales. É a resposta definitiva, Definitiva, Tales. Teorema de Tales é correcto. Sí. Pero eso sabía eu, vamos. ¡Vamos, equipo! Daqui a China popular. 8 puntiños Pensei son. que ia me facer... Atentos que son calcular. 31 puntos para Beatriz. Se ven que Ollo, quedan ollo, dúas ollo. preguntas Bravo. aínda. Company. E Moi cuidado, ben, moi dúas ben, preguntas e tres opcións. A seguinte rápido que temos pouco Vermello. tempo. Vermello. E as opcións que temos son Música. música, quedan 6 e 2 puntos. Canto apostas? Se queres desbotala, podemos desbotala, Tamén dixen eu. Eu confío moito no meu equipo. Aquí no da música, bueno, a min gustame moito, pero sigo confiando no meu equipo e Sí. xa que tocou, eu non a vou a descartar porque estou segura de que Pini nos vai a facer gañar este punto e entre o 2 e o 6, Pini. Depende. Depende de música. Confío en ti un 6. Tamén che digo, cando lle tocou a de Ariana Grande, andaba así, a velas vir. Pero Afojaba. bueno, non sei. Pero Bueno, Ariana no, Grande que la queredes? seguro que sabe máis Un que 6 ou un 2? Veña, lánzate. Como tío. vos vedes? Se supera a pregunta, diría. Eu sempre vou a machete, xa o sabedes, A un machete. lume, un 6. A De Rock 6. FM. Dixo que 6, pois Un 6, sí, seis. señor. 6. Vamos. Dalle lume aí, vamos. Veña, Pini, Veña, yo. escoitamos. Dile, Pini. Dalle aí. A ver que soa. I used to be a lunatic from the gracious days. Estamos escoitando este tema No More I Love Yous de Annie Lennox, cantante do mítico grupo Eurythmics, cando comezou a súa carreira en solitario.
E a pregunta é, con opcións, en que ano foi número 1 de 40 principales este tema de Annie Lennox? Vou vos dar opcións, vale? Atenta, Bea. 1993, 1994, 1995 ou 1996, e aquí sí que podedes abrir cantas Unha diferencia abismal dun ano a outro. Que 6 puntos tampouco son nada. Ai, non me fagas chorar. Eu diría que 96 non. Achegádevos ben que se non... Eu A diría ver. que 96 non. Pero 96 Eu non. no 96 fixen a comunión. A mí isto non me sona de nada. Pareceme non. Esta non era que era a banda sonora de Drácula. O era de Wine, era esta. Drácula de Coppola. De Bram Stoker, sí. Pode Esa é ser de 92. Abraham Stoker. Esa é de 92. Algo que teñades de referencia de A esta peli de canción 92. coñecedera, non? Tedela creo que asociada sí. a algo? Eu creo que sí, pero non, Porque non sei. eu iba a dicir 93 cando tal. Achégate ben, Dani, que non te escoitamos Que ben, eu, por que eu favor. diría que é 92 o Drácula de Coppola, pero agora pilladesme. Como se chama Tedela esta canción? asociada a algún Como é o evento, tema? algo? No More I Love You. 96 No, din pero que non non. Moira Lobius esta. Esta, sí. Esta. Mira, ya están dicindo Ah, sí. retros. E que eu teño na recordades algún cabeza. evento, algo? Teño na cabeza o videoclip, creo. Eu intentaría ata facer trampas, pero non sei nin como se chama a rapaza. Annie Lennox. Annie Lennox. Annie Lennox. Bueno, decide unha data. Eu diría 96 descartámoslo logo, non? Sí, diría sí, que no, 96 o tamén. número 1 era Ecuador, eso seguro, porque bailei moitísimo de Sash. Bueno, foi un número 1, era un dos moitos números 1 que houve. Que opcións había, Carlos? Repite. 93, 94, 95 e 96. 95. 95, Carlos, di Pepe Cabelao. Non sei. Eu digo 90. Igual Non entre sei. 93 e 94 estades. Non, para min quédame moi atrás. Eu esta canción xa Sí? Espera, que Pero non te igual- pero escoitamos. diría non. 95. 93 aínda non e 96 xa non. É que se foi o esta seguro que é da banda sonora de Drácula. Ni idea. No, Sí, ¿no? no. Sí, sí. Que non, Que home. sei, non Vai ser, estou moi que seguro. pega isto con Drácula? E que a min non me ten moita pinta. Precisamos sei unha que- resposta xa, Uf, a ver, eu creo que porque non entre- teño tempo. Eu cando xogaba as muñequiñas, a verdade non teño ni idea de que saía no número 1, pero entre o 94 e 95, que opinades? 94 ou 95? 95, digo eu, 95. Pode ser que o mellor fora no 94 e depois vos o escoitarades por aí dende que xa o petou no 95? No, porque no. Xogámonos 6 daquela xa puntos, había- Sí, 95. En Xa serio? tiñamos- daquela xa tiñamos estudios. Hai que dicir unha, xa, non temos tempo. Eu diría 94, pero veña, 95. Pois é unha mágoa, porque é 95. Annie Lennox. Vai ben. 37 puntos e rápidamente que nos quedan 2 puntos que vai apostar e unha pregunta que aínda podes desbotar un tema se queres. Cal dos dous Amo o sobres? meu equipo. Imos a polo rosa. Apolo Rosa e o Rosa di Cine. cine. Cine, ben. 2 puntos. Dous puntos Xogamos. que son os que quedan. Veña, escoitamos rapidamente, escoitade ben isto, porque a pregunta sí que vai sobre este tema. É un Ghibli seguro. A pregunta é a que película pertence este tema principal da súa banda sonora original e hai opcións. Sí. As opcións son Die Hard, Sí. A Xungla de Cristal, Tango e Cash, True Lies, Mentiras Arriscadas ou Arma Letal. O sea, pois ningunha. Es que dice, vamos. Fran, No, que confía en ti. sonome totalmente a Ghibli, xuro. O sea, Podemos escoitar No, outra non vez. Sí, temos suba un opcións. poquinho. Sí, de- Escoitamos de- outra vez as opcións. Son Die Hard, A Xungla de Cristal, Seguro que non. Tango e Cash, Tampouco me sona tan Cash. True Lies, Mentiras Arriscadas Esa sí, por aí sí. poderíanos. e Sí. Arma Letal. Eu diría mentiras arriesgadas, pero non estou seguro. Eu arriscaríame a decir mentiras. sí. Eu tamén tiraría por aí. Solo polo ton. De quen Hai é a que ca- responder, é non? de Alan Silvestri isto que son? Non. Non me lembro do Será compositor. Horner, Non, tampouco. True Lies, eu creo que é Horner. O compositor quizás sexa Hai que Lito da contestar porque Panorama. estamos- Eu Vale, sigo True Lies. confiando.
Sigo confiando no meu equipo, dende logo, Bueno, a morte. Son 2 puntiños, vea, si fallamos non pasa nada. Así que o que din eles. ¿Qué? True Lies. True Lies. Mentiras arriscadas. ¿Tú no viste esa película de Arnold Schwarzenegger? Perdón, de No Arnold me acuerdo, Schwarzenegger, hay que sabía. decirlo ben. Arnold Schwarzenegger. ¡Es correcto! ¡Sí, señor! ¡Vamos! ¡Vamos! ¡Bravo, equipo! Con cal, tenemos a Bea Serén clasificada en segunda posición con 39 puntos. ¡Bea Serén! Gracias, Bea. Vémonos ¡Vamos, equipo! no vindeiro episodio. Alejandro Martínez Pini nos controis técnicos, Dani Lorenzo, Pepe Capelán, Fernando RQR, Fran Rodríguez. Nos marchamos e marchamos con música en directo e hoxe temos a un home, cambiamos de estilo, temos a un home que nos vai traer hip hop e que nos ofrece acompañado de Robert Carcos o seu tema Amor al revés. Un forte aplauso para CDC. ¡Váyalo! Esto es CDC, man. Como que no, ey. G dice, difícil imaginarme una vida sin ti. Todo lo que hice fue para verte feliz. Te aseguro que sí, que di todo de mí. La sal y el hielo en mi cuerpo han dejado cicatriz. Si no estás, no sé dónde estoy. Recorro un camino sin saber a dónde voy. Todo era sencillo si caminabas conmigo. Ahora yo me encuentro completamente perdido. Y como no te voy a echar de menos, si te recuerdo cada vez que mis pulmones quemo. Por el día no te veo, pero en la noche te sueño. Y no poder evitar eso es el mayor de mis miedos. Dicen que pase, que intente superarlo. Me gustaría poder verlo de tu lado. No puedo olvidarlo, pues es complicado. Y cuando creo lograrlo, está Facebook para recordarlo. De cines y restaurantes hasta ancos y bares. No puedo pasar por ninguno de nuestros lugares. Es mi perdición, estoy viendo tu última conexión, esperando a que me hables. Salen recuerdos como estalactitas. No puedo borrar tu cara en la vida. Viendo cómo lloras paseando en Roma. Allí aprendí que hasta las ruinas son bonitas. Ya ni veo esas pelis que miraba contigo, pues ahora no tienen ningún sentido. No soy capaz de darle rumbo ahora, tampoco a las canciones de nuestra banda sonora. Es irónico cómo han cambiado las cosas, que de un día para otro hasta parezcas otra. Y me alegra hasta estar jodido, si eso te ha servido para ser mejor persona. No entiendo, parece que te escondes. Intento hablarte siempre y tú nunca me respondes. Parece que 6 años no significaron nada para que en una mañana cojas y los borres. Crecí contigo, maduré contigo y tú lo mismo. Tú me lo devuelves solo en forma de cinismo. Después de todo, ¿quién va a arreglar todo este Cristo? Voy a gritarle al cielo hasta quedarme sin oxígeno. No quiero que vuelvas, pero me duele que marches, pues a tu ausencia es difícil acostumbrarse. Cargo tus recuerdos como un lastre. Dime tú con cuántos te quedaste. Me gustaría tener tu capacidad de amar tan rápido, pero más rápido olvidar. Ante tanta oscuridad no veo la claridad. A toda esta tristeza me tendré que acostumbrar. Yao. Ok, esto es CDC, man. Amor al revés, tío. Hipersensible. Como que no en radio, tío. Ey, yao. Yeah.